Ían ser tres e foron dúas. Unha delas aínda con restos biolóxicos da terceira. Están no seu cerebro. Falan con ela case a diario, sábeno. Ían ser seis e non foi ningunha. Demasiadas horas de violencia obstétrica, varias secuelas e os restos. Tamén unha alianza do que nunca foi, afundida no cemento, resto arqueolóxico das mentiras. O segundo poema titúlase Deusa Epona. A deusa Epona a trotar sobre min. Ciclón ven na ducha. A Sonderkommando recollen as three and three babies en descanso. Das baldosas do baño colectivo. Escorregan cinco ondinas polos esgotos e a derradeira depositada no penico, ofrenda máxima. O meu sangue, os meus osos e a miña alma nas three and three babies, frías e mortas as seis e non descansan sobre a terra, na que troto salvaxe contigo, deusa Epona, fano no caldeiro do lixo. E o último poema que vos vou ler titúlase Timos. Co timo atrofiado non albiscamos os invasores externos. Elas, lóbulos idénticos colocadas no mediastino, detrás do esternón. Células nai, proxenitoras, hematopoiéticas, estromales tímicas, quentes e vivas. Moi vivas as dúas, preparadas para a inducción da tolerancia central na linfopoiese. Vivas, moi vivas as dúas, 26 centímetros de min. Obrigada.